señoras e señores, benvidos a Voltas co Prato. Son as 6:30 da tarde, como cada tarde estamos cociñando en directo na televisión de Galicia, como cada tarde estamos no a Voltas co Prato, a Voltas co Prato de Benres, a Voltas co Prato que ven moi interesante porque imos cociñar algo que seguro que lles encanta e algo que viron moitas veces na súa casa. No, por que? Por que non nos sigues nas redes sociais? Ai, que mal, que desastre de persoa. @Voltas co Prato, aí temos penduradas todas as receitas que facemos todos os días do ano e hoxe tamén é que fan dúas persoas. Que pasen, por favor, Xulio e Merche, un aplauso para eles. ¿Dos personas? Dúas persoas. Ah, vale. Dúas persoas, non? Sodes dúas persoas. Sí, dúas personas. Dúas. Persoas? Pues estás ti. Dúas persoas. E hai, atención, unha terceira persoa que non é a nosa convidada, pero que hoxe é o seu último día neste programa. Ah, é iso? Sí. Quen? Que pasa? Non sabes quen é? No. Non? Que hoxe é o último. Ben, a nosa grafista, que é o seu último día, damoslle un aplauso enorme. Moitísimas grazas por todo o que fixeches con nós. Eres maravillosa. De verdade, disfruta moito, que che vaya moi ben no futuro. Nós estuvemos encantadísimos contigo, así que moitísimas grazas por acompañarnos nestes 270 e pico programas que levamos. 74, creo, 274, maravilla, eh? Sí, porque non sei o 275. Correcto. Por eso levo as contas. Dixo onte que? Dixéchelo antes. Dixo non? E noutronte. E noutronte tamén. Encanta pedir un bel programa. Bueno, que a xente da casa seguro que quere cociñar, así que a ver que nos trae Pilar de Ordes. Ola, son Pilar de Ordes. Vou dar a receta da meixas á mariñeira. Primeiro, poñémolas en auga para quitarlle a area con sal. Escorrímolas, lavámolas e fervémolas en auga. Recollemos esa auga para facer a salsa. Poñemos unha cebola, un dente de allo e unha cucharadiña de farina. Deixamos pochar ben e poñemos o viño blanco e a auga das ameixas. Poñemos as ameixas, deixámolas regojar en eso e decoramos con un pouco de perejil. Están moi boas, un liquín. Están moi boas, ia decir aí ao final, porque é que están moi boas as ameixas á mariñeira. Home. Mira, Xulio, como Xulio está aí pillando rollo isto de bailar, eh? Sí, Mira. tengo que ter cuidado con a cadera, pero... Ostras. Da igual, non me va o corpo. Pilar de Ordes que nos dicía, que propoñía unhas ameixas á mariñeira, que é algo moi habitual en Galicia, e eu comentaba antes cos compañeras que incluso nas bodas poñíase moitísimo. Agora non tanto, pero nas festas ameixas á mariñeira. No día do patrón. É o día do patrón, aí está. Sempre. Nós o día da Santa María. A patrona. Claro, está toda a xente dicindo eu quero ameixas á mariñeira, sí, eu quero todo o mundo quero ameixas á mariñeira. Por qué? Porque teñen salsa. Claro. E podes mollar o pan, claro. E se tes un bo pan e unhas boas ameixas e unha boa mariñeira, Xa está. Xa ten a comida feita. tes a vida gañada. A ver, que vas facer, Xulio? Unhas ameixas á mariñeira. É guiado, é guiado. É que me gusta moito. Bueno, máis ou menos. Porque vou facer a receta tradicional, Sí. que nos di a convidada, pero vou tirar un poquinho para a mariña, porque ali cambian a fariña por pan relado. Espera, xa sei que vas facer. Xa sei que vai facer, Xulio. Vai facer as míticas, clásicas, coñecidísimas ameixas lambe-lambe. Lambe-lambe da mariña. Efectivamente. Ou non? Efectivamente. Además, nós temos unha compañeira de xove que dixo que seu pai, esa receita, Sí. espectacular, eh? Lambe-lambe. Lambe-lambe. Ameixas lambe-lambe da Pois mariña. eso vou facer. Anotadios, que non sodes da mariña lucense, igual hai outras zonas de Galicia onde tamén se fai, pero anotadio porque é unha receita moi daqui. Sí, moi que ninguén se popular. mova, que ninguén se mova. Que ninguén se mova, porque hoxe ameixas lambe-lambe de Xulio Mato. Merche e Rodal, que no sur non, ameixas lambe-lambe non, non? Meixas lambe-lambe non, pero vou facer un guiso moi tradicional tamén, pero máis do norte, de Irlanda. máis para arriba da mariña. Un pouquiño máis para arriba da Máis mariña. alá arriba da mariña. Pasouse de país. Saltou. Línea recta para arriba e E está. como é o tema, entón? Un guiso tradicional entre sopa, guiso, e tamén leva, pois, hoxe vou poñerlle uns gambóns, pero tamén podería levar, pois, peixe. Entre en sopa, guiso, crema... Sopa, guiso, crema. Sopa, guiso, crema, arroz. Tres en un. Arroz non. Sopa, guiso, crema. E o nome da receita, como é o seu nome? O guiso tradicional, eles chamanlle chowder. Chowder. Pero bueno, un guiso tradicional que me deu un cliente irlandés que estuvo ali fai moitos anos e que é Espectacular. espectacular.
Pois facemos dúas receitas moi tradicionais, pero novedosas. No Voltas co Prato facemos ameixas á mariñeira, marchamos con Merchi Rodal. Veña. Bueno, como é así destes de que son un poquinho máis para arriba, Sí. Receita Xa sei que vai de- pasar, espera, xa sei que vai pasar. Non vas a utilizar aceite. no, vou utilizar un poquinho de manteiga. Ves? 50 gramos, un Vas anaquiño. utilizar. 50 gramiños. Eso nunha escala manteiga Xulio é pouco. Sí. Sí, sí, sí. Eso nunha escala manteiga Xulio é Eso é bastante pouco. Medio infarto solo. Pero atención, atención, porque este prato ten o seu, Acaba de meter 50 gramos de manteiga e o que vai meter nesta paella, porque ao final é unha paella, Sí. o que vai meter nesta paella que vai ser 3 tiras de... ¿Qué? touciño entrefebrado. Outro medio infarto. Touciño entrefebrado. Teño Esto é? agora mesmo Mira, agora mesmo teño a horta. aténdeme un momento, mira. Mira, Cando mira, comes un bocata Sí. de touciño, Un trifásico. bueno, 3, que lle botas? 3, ¿no? E o comes Tres. ti solo. Esta paelliña non o vas a comer ti solo, vas a compartir, espero, con máis xente, ¿no? Pois entón Sí. non é para ti solo, sabes? Isto é para compartir. Isto estamos facendo como 4 racións. Merci. Que? A xente da casa igual está sorprendida un pouco co tema desta receita, porque está metendo manteiga nunha paella, está metendo touciño entrefebrado nesa manteiga E vamos a poñerlle e ameixas. despois vai facer ameixas con iso. Xa verás, o sea, sona moi raro porque ven de outros sitios e cociñan de outra maneira. Como que soa raro? Soa raro Soa poñer inaudito. Pero xa verás, o sea, todas as cousas hai que o bonito de ir a outros sitios e de probar outras comidas O que é se te está descubrir queimando a cousas manteiga, novas. Merchi. Que non, mira, aí. Vale. Aí vai, a Vaise. miña camisa bonita, Sí, é chulísima hoxe, nova, casi estou a estrear e vai mancher de... Le enchemos aí o touciño Ai. por un lado, en esa outra tarteira hai auga fervendo e imos poñer as patacas. Son dúas vale. patacas pequenas e cortadas en anacos moi pequeniños, porque temos 20 minutos e queremos que se nos fagan. Por que miras sempre a cámara que Que non non é é, de verdad? esa, porque temos 20 minutos e queremos que se nos fagan. Bueno, xente da casa, 664-483-419, o teléfono de Voltas co Prato, por favor, chamade. Queremos saber un pouco as receitas das ameixas á mariñeira, porque hai moitas distintas por Galicia adiante, así que, por favor, contadio, e se hai alguén que lle parece mal fatal o que está facendo Merchi, tamén o pode dicir, O sea, as liñas están abertas para dicirlle a Merchi, pero que faz meténdolle Mira. manteiga, touciño entrefebrado e pero si salta! Si salta o touciño! Vamos a poñerlle verduriñas, allo porro e apio. Bueno, pues está saltando todo porque salta. Está nervioso. Está O nervioso. touciño pusose nervioso, pusese Bueno. nervioso o touciño. Manteiga, touciño, apio, allo porro. Sí. Perfecto. E aí facéndose un pouquiño, vale? Eu estou desconfiando moitísimo así de primeiras, Para deixame limpiar. Eu Estou tamén. desconfiando moito. Recordamos tamén que imos repartir cartiños, 50 euros dunha de 50 do outro, e como teño medo de asustarme co que está facendo Merchi, vou marchar con Don Zulio. E así todos os días, Galicia. A Meixa ten bo sabor, pero os pratos que fai Xulio Mato, Elevan ese sabor. Eso vamos, eso xa Ás é... veces elevan, ás veces caen para baixo. Pero... Sí, sí. Bueno, mira, aceite de oliva. Pero como, espera, como Dios manda. Podes contar á xente o que vas facer, para recordar. Ameixas Lambe. lambe. Vale, que é unha versión da mariñeira que Ajá. sustituímos a fariña por pan relado. Moi ben. Vale? Bueno, Receita da mariña lucense. Como notarás nos ollos, temos Sí. aquí a cebola. Encántame Pois, cando vale. choras por mí, Oe, de verdad. É unha cousa... aceite de oliva, como Dios manda. Sí. Allo e cebola. Apio, esas cousas. Aceite de oliva, Son allo cousas. e cebola para as súas ameixas lambe. Un pouquiño de sal Vale. e unha pouquiña de pimenta, vale? Mola, cando a ti pásache, cando choras pola cebola, faz como cando miras o móvil. Bótaste para atrás, así. A ver, pero ca as cebolas igual, Faz así. No. Sabes que con cada xeración se adianta 10 anos a presbicia? Pois contigo 30. Quedanche 6 meses, Xa, amigo. eu xa estou aí, Bueno, que se vaya pochando, vale? Vale. Entón, non vai levar máis verdura, simplemente a cebola, e despois non vai botar un poquinho de caldo de Vale. peixe, e voulle botar un poquinho
da auga da conserva duns espárragos, vale? E ti dirás, por qué? Por qué? Entón, agora, digo xeo por qué. Porque a sal e o sabor do espárrago combinan super ben con estas amigas que temos aquí. Espera. Iso vai na receita original lambe-lambe da Mariña? No, esa vai na miña, Ah, entón... vale? Pero simplemente é o único cambio que lle fago. Vale, botar iso porque gusta o toque que lle dá a alcalinidade do espárrago, gustame como lle vai. Pero en que momento te... Alcalinidade, Espera. En que momento se lle ocurriu a Xulio botarlle a auga do espárrago a unha receita? Pois mira, hai unha receita que é a merluza a cosquera, que é unha especie de salsa verde que leva espárrago, non sei que, e parte da súa salsa leva a auga da conserva do espárrago. E a mí encanta o sabor que lle dá. Vale. Casa moi ben. Vale, chegou o momento de chamar a nosa convidada de hoxe a ver que lle parecen as ameixas que estamos facendo a Pilar de Ordes. Un aplauso para ela, por favor. Hola, Pilar. Hola. Como estás? Estás ben? Moi ben. Ai, Pilar. Que pasou? Ah, non, de momento non pasou nada. Ah. De momento ainda non pasou bueno, nada. vale. Pero como pode din, pasar. ainda pode pasar. De momento o que vai pasar é que imos ver o que fai Xulio. Arrímate aí. É que che conte un pouco o que fai el, porque si que é unha Hola, Pilar, receita que igual che vai gustar. Mira, vou facer unhas ameixas lambe-lambe, que é unha mariñeira que se come na zona da Mariña, pero cambiamos a fariña polo pan relado, vale? Pero leva igual a ceboliña pochada, leva igual un poquinho de pimentón, un poquinho de viño blanco para abrir a ameixa. Básicamente é o mismo, pero cambiamos esa tontería que parece, pero bueno, vai cambiar a textura e vai cambiar o sabor tamén. E vou acompañar cunha poquinha pasta para enriquecer un pouco. Isto xa vai se convertir entón, como digo os italianos, nun prato italiano, unha pasta vongole. Como? Pasta vongole. Vongole. A peixa é vongole. Vale. A mí gusta me aprender idiomas. Entón vamos facer, pero para que non contamine unha outra, vamos cocer a pasta en blanco e despois vamos salsear por riba ca ameixa ca súa salsiña, vale? Fixo unha cousa, Pilar, que me deixou un pouco sorprendido, que foi que lle botou a auga da conserva dos espárragos. Sí, A auga da... Eso que está vendo aí a xente na casa, a auga da conserva dos espárragos botou no aí no sofrito ese que está Para facendo. axudar a que poche e outra porque dai un toque moi agradable, moi rico. Bueno, hai que aproveitar. espero que che guste. Hai que Eu aproveitar. teño unha pregunta para Pilar. Pilar, estás calada porque és pouco faladora ou estás calada porque te deixou de Xulio? Deixoume sin palabras. Aí está. A Xulio pasa iso. Deixoume sin palabras. Deixa a Nada xente máis. sin palabras. Bueno, contigo Sí, non consigo. No, porque a min é moi difícil calarme. ti- Inda que hai xente que me dá calao, Hai xente que... Miña nai, por exemplo. Vamos ver o que fai mientras tanto Merchi. Pilar, A estou ver. facendo un guisiño con verdura, botelle tamén un pouquiño de touciño, e agora aquí neste guiso, que xa ten tamén o viño branco que evaporou, voulle botar as ameixas para que abran aí. Pero aí botou, espera, manteiga, A verdura está feita nun touciño pouquiño entrefebrado de e manteiga. agora ameixas. É un guiso tradicional que me enseñou a facer pois un cliente do hotel que é de Irlanda. Ten que estar moi rico tamén. Bueno, Pilar E falou. deixamos aí. Pilar falou, Oye. Atención, no. Xa falei antes. No, ademais dixeches, ten que estar moi rico. Ten que estar moi rico, No, sí, moi ben, sí, moi ben, sí. moi ben. Eso é o que Ahora teñen que facerse as ameixas tapo Fanse rápido, para que non? abran un momentiño e a saco. Vale. E vai quedar como un guisiño. Vai ser unha crema sopa, despois todo que vai ser, crema Claro, sopa guiso. Unha cousa entre medias aí. Crema sopa guiso. Bueno, pois Pilar de Ordes, E chegou o aquí estou momento... facendo pataquiñas. Sí, están aí as patacas, chegou o momento no que me tes que dicir cal das dúas receitas. Vou dicir cal das dúas receitas che sorprendeu máis, porque seguro que sorprendiches cas dúas. Sí, a verdade é que sí. Xa te direi despois. O sea, non te molles. No. Ti... Despois. Escoit, Pilar, ti cando te enfadas és das persoas que só cas miradas xa matan. Más vale que non me vexes un cadal. Vale. Entón vou... Mira, vou ser moi educada contigo, Pilar. Se faz un favor, por favor. Vai á zona de sufridores, séntate naquel sofá, despois chámate, vale? Vale. Un aplauso para Pilar de Ordes, que está connosco. No voltas con prato. Calada pero directa, Calada pero directa. Bueno, ui. As ameixas de onde? Si che dino as ameixas de... Carril. Pois... Ui. Rita de Carril, que tal? Boa tarde. Hola, boas tardes. Como estás? Ben, estamos ben. Así que ti és mariscadora, non? Sí, señor, mariscadora de Carril. Ai, mima, mariscadora de Carril. É que como estamos tratando o produto no programa? Ben, está tratando moi ben. Ai, vale. Tampouco o dixeches moi convencida,
Hasta que deixe ao final. Vale. Bueno, contanos, que teñen de especial as vosas ameixas? Porque eu sempre que escoito ameixas, todo o que me ven á cabeza é as de Carril. Pois moitas cousas, desde que beben auga dulce, auga salada, hasta que foron as primeiras en salir ao consumo, alimentación humana, todo, donos a fama ao pobo. Bueno, mira, hoxe estamos facendo dúas receitas un pouco distintas e igual a ti che sorprende, supoño que a maioría das receitas que coñeces ti son tradicionais, pero a que está facendo Merchi é irlandesa e leva manteiga, touciño, un picadiño de verduras e ameixas na mesma tixola. É gambón. Que che parece? A ameixa tamén é irlandesa, non? Sí, a ameixa non sei. Esa de Carril non me ten pinta, Vale. Pois esa, o mellor, tú xa che le di Irlanda tamén. Non, a mí non. Eu non. O mellor, non o sei, Quen sabe. Bueno, ten boa pinta. véndese moita ameixa en Galicia ou non? Sí, o que pasa é que hai que ter un maior control na trazabilidade. Amiga. Si pode ser galega, por favor, moito mellor. Sempre. Bueno, eu xuraría, poñería unha mao a que daqui, pero tampouco me quero xojar os dedos, Sí, que daqui. Hai xapónica, hai algunha chispa. verdad. Sí, a xapónica. É verdad, a xapónica está moi rica. Eu teño A unha... xapónica daqui. A túa é xapónica daqui, É non? xapónica daqui. Eu teño mesturada xapónica e branca tamén. Vale. É que hai pila de variedades e a verdade é que as daqui están moi ricas. Bueno, Rita, un bico moi grande, moitas grazas por chamar e que vayan moi ben as próximas colleitas, vale? Veña, saúde e proveito. Veña, moitas gracias. Chao. Chao. Ai, porque, señoras e señores, poucas cousas mellores hai na vida que comer unhas boas ameixas. Será por iso que sempre nos gusta telas na mesa cando facemos festa. Pa que? Para mollar o pan na súa salsa, sexa cal sexa. Pero, ollo, que non somos os únicos que saben gozar deste bivalvo. Os italianos fan xunto coa pasta os seus famosos frutti di mare. E os veciños portugueses teñen unha curiosa receita de mar e montaña, o porco á alentejana. Recomendo-os probar, A miña recomendación de hoxe, se podedes, viaxade e comede ameixas, que hai moitísimas máis variedades das que pensamos. E se quedades na casa, probade as nosas propostas. Son unha delicia e estarán, como sempre, en donde? A ver, onde van estar? Teño que repetilo todos os días. Seguro que Xulio tamén sabe onde están exactamente. Xulio, onde están as nosas receitas? Na nosa páxina, Voltas co Prato. Páxina No noso que- Instagram, no noso Facebook, en todos os lados. todos os lados. No meu Instagram tamén, que comparto todas. Na dirección postal. Si Eso ti é. lle pides a Xulio unha receita, Xulio mándache por correo. Eso é. Verdad? E Cañotas paga o sello. Mándache por correo, máis firmada, de parte de Xulio Mato. E dalle un bico á carta. Que pesado, Veña, Vente vou pa cá, con- anda. Vou con Merche. Mira, xa abrín as ameixas e as quitei para que non se fagan demais. Perfecto. E agora vou facer os gambóns que lle Ola. deixei a coliña e a cabeza. Por que? Porque a que lle dea sabor. E se queres comer así pola coliña así e o gambón tamén. Sí. Vale. Facémolos 2 minutos por cada lado e tamén os retiramos da tixola. Pouquiño. Estás facendo no mismo picadiño de antes, non? Sí, o que levaba, claro, para que leve todo o mesmo sabor, o sabor que das rico. ameixas, dos gambóns. Eu quero dicir, de verdade, que o que ule isto Verdad que chega é rico? moi rico, moi rico. Tes estilo dando llama, a verdade, Mira, Sube. Aí, Sube. Sí, que sube, Dalle. Mira, acertou a cámara, Acertou a cámara. Moi ben. Non Moi ben, vai moi ser ben, sempre moi ben. así, tampouco. No, bueno, a ver, de vez en cando acértalo, non? Eso está ben. Pataquiñas cocéndose, gambóns facéndose polos dous lados. Pois imos repartir 50 euriños. De que é o guiso de Merchi? Ameixa e gambón. De que é o guiso de Merchi? Ameixa e gambón. 664 483419, o teléfono do Voltas co Prato, chamade 50 euriños dos últimos 100 desta semana. Así que queremos repartilos, Veña. Mira que boa pinta aí o darlle esa voltiña, ves? Ole. 2 minutiños e media volta. Listo. E sacamos, Perfecto. botamos o caldiño de peixe e as patacas. Pois vamos ver o lambe de Xulio Mato, que tamén me dá a mí moito a idea. O lambe vai de maravilla. Mira, Oh. xa lle botei un poquinho de pan relado, vou botar outro poquinho máis porque queremos que quede espesote. Espesote por qué? Mira. Por qué? Porque vámoslo botar aquí. E aquí temos a ameixa abrindo, como ves. Mira que ameixa buena. mima como se... Cun poquinho de viño blanco. Entón, entre o xugo que solta ela e o viño blanco, vai nos licuar isto. Entón queres espesalo primeiro no cazo e despois que che vais. Aquí, Vale. e despois vamos a aligerar. Vale. Aquí temos isto fervendo, vamos a botar a pasta. Para que Xulio coza. sempre sorprende,
De verdade, é unha cousa... Bueno, teño días. 10 días, eso é certo tamén. Teño días. E agora isto, nun par de minutiños xa vamos ter, que vai ser o tempo máis ou menos que nos vai tardar isto. Mira, Vale, vale. vale. Se van abrindo aí. Porque Vamos a despois, deixar claro, uns cando segundos. vol que xa mesturas todo, non? As ameixas... Eso, despois simplemente lle metemos un meneo e un fervor. Vale. E xa o temos. E o lambe-lambe en sí que é a salsa, o estilo de facer a salsa. A salsa ca ameixa. Claro, pero quero dicir, o estilo de facer a salsa é o que é o lambe-lambe, non? Esta leva un poquinho de pimentón, podes botar tamén un poquinho de tomate natural se se quere, pero bueno, Vale, vale. o pimentón é a tradicional. Esta é cebola, allo, aceite, un poquinho de caldo de peixe e o pimentón. É a ajo dos espárragos. É a agua dos espárragos. Pero ese non é tradicional. Bueno, pero Esa ese é metiches de ti, pequeña, ves? metiches de ti. Entón, agora temos aí, vamos a botar a nosa salsa. Claro. E agora, metemos un meneo. Se lle metemos a cullera aí, o que facemos é que se solte o bicherío. Entón, vámoslo menear un poquinho así. E xa se volve a poñer un pouco máis líquido, claro. Mira como licúa, ves? Ves? Se está licuando. Boa, tamén a recende. Hoxe estou un Recende pouco superben. indeciso, Vamos a separar así. Hoxe estou un pouco indeciso. Sí, pois decídete, cañotas, que... Non, vais ter que decidir Pilar, eu. Eu xa ves. Entón, agora eso, baixámoslo ao mínimo e deixámoslo un minutiño, simplemente. Moi ben, pois vou converche que queremos repartir cartiños e hai xente xa, creo que están chamando da casa, porque a xente, claro, evidentemente... Quere que cartiños, a xente quere cartiños. Vou botar as patacas no guisiño xa, Bota. Imos falar con Francisco de Pontevedra. Que tal? Boa tarde. Tarde. Como estás? Ben, moi ben. Bueno, a ver, contame, eres home de ameixas á mariñeira ou non? Perdona, non te escoito. Digo, si eres home de ameixas á mariñeira, se che gustan. Home, claro. Home, claro. A quen non lle gusta? Xa, a verdade é que teño cada pregunta, verdad? Que dis ti? Sin sentido ningún. Pero eres dos que lle gusta pola ameixa ou por mollar a salsa? No, gústame polas dúas cousas. É que está moi Pero rico. a min gústame a mariñeira. Ves? A mariñeira tradicional. Sí. A verdade é que sempre triunfa, eso é certo. Bueno, por 50 euriños, de que é o guiso de Merchi? De ameixa e gambón. 50 euros que marchan para Francisco de Pontevedra, aí está. Os primeiros 50 dos últimos 100 da semana. Francisco, un bico moi grande, grazas por chamar e xa sabes que podes vir cando queiras, vale? Outro pa vos. Veña, Outro pa vos. Caloviño. Chao. Talaviño. Chao. Merchi, veña. Patacas como vas? As botadas, queres patacas probar aquí. unha meixa? No, vou esperar, eu Vale. quero esperar o feito xeral. Vale. Cando este todo montado. Vale, boteille Este aquí. saboroso. Boteille o caldo de peixe, que era o único que faltaba, e as patacas, que vayan collendo aí o sabor, os últimos minutiños que cozan aí. Entón, o que fixeches foi, primeiro, cocelas un pouco aquí, no cazo, e os E últimos agora? minutos de cocción... Pa aí, dentro. Moi ben, moi boa idea. E agora imos botarlle tamén os gambóns e as ameixas e rematar de facelo xa todo aí, un par de minutiños todo xunto. Vale, os gambóns entón agora rematanse aquí e as ameixas tamén, vale. Sí. Perfecto. Pois Buah, ala vai. Que boa pinta, Mira, Listo. Galicia, mira. Ves? Increíble, Entre sopa, guiso... Increíble porque Crema. comecei moi escéptico con esta receita, é certo. Comecei pensando, bueno, a ver, un invento de Merchi... No, non é que a cousa é que non invento mío, é un guiso Xa, tradicional. xa. Aínda que sexa de outro país, Vale. ten que estar. Sí. Eso é certo. Pero teño que recoñecer que os irlandeses agora mesmo acabanme de Bueno, ainda non biches isto. enamorar un pouquiño. Ainda non biches isto, Pero é que a Mariña xe me ten ganado. Vamos velo, pero é que a Mariña a mí xe me ten ganado. Quero dicir, calquer sitio de Galicia... Mira. Mira cómo menea, mira cómo menea. Mira cómo me gusta. Cómo me gusta el bacalao. Mira cómo me gusta el bacalao con papas. El bacalao se cocina. Hoxe non facemos bacalao, cañotas. Sí, bueno, facemos ameixas, que máis dá. Bueno, Aí está. A Xulio non lle gusta. non gusta Mira. nada. Mira la almeja. Galicia, ameixas, lambe, por Xulio Mato. Aí está. Vamos a dar un aplauso para que se anime un pouco. Veña, un aplauso para Xulio Mato. Marcho co público, veña. Imos con Pilar de Ordes. Hola, que tal? No, Pilar, queda aí que vou po... Mira, teño ali un banquete... Bueno, séntome... Queres que me sente contigo? Hombre, Séntome contigo. por unha vez que un pode aproveitar. A ver, Pilar, como estás? Estás ben? Moi ben. Sí. Ti tes razón que falas pouco, pero cando falas sentencias. Home, Ti espero can- que se crea. Claro, cando falas é bum. Claro. Como cando che cae un ladrillo na cabeza. Bimba. Na máis. Así, exactamente. E na máis. Na máis. Entón, ti vas ser fiel ao teu gusto cando probes as ameixas? Fun toda a vida. Vale. Eres de Bodento? Uf,
A ver. Sí. Saberás ti, Son gallega, hombre. Home, xa. Son gallega, tanto digo sí como non, como a ver. Pero vamos a ver, eres de Bodento, gustache comer, sí ou non? Cando teño fame, sí. Vale. Unha muller de principios, inamovibles. Bueno, as ameixas a mariñeira, entón, ben, eso sí. Penso que sí. E as que están facendo eles? Tamén. Todo ben. Sí, todo ben. Todo ben. Inexpresiva, Inexpresiva, de verdade, asústame a veces, Asústame a veces. Non me quero enfadar contigo, porque tens que ser o demo, Non tes por qué. No, nin quero. Non. Nin quero. Mas vale que non te enfades comigo, No, pero por qué? Fasme algo? Uf. Cómote. Veña, vémonos agora, chámote agora, vale, Moi Pilar? ben. Un aplauso para Pilar, que está con nós, coxe, non voltas co prato de orden. Veña, vamos con Xulio Mato. Xulio, Pois aquí estou, xa, non mira. lle fajas nada a Pilar, Non tiña pensado. Ben bichos, De feito, prefiero que se enfade contigo. Vale, ten razón. Mira, Está Xulio xa empratándose un Pasta. magnífico, maravilloso prato. pasta en blanco, simplemente con un poquinho de manteiga, Ajá. sal e pimenta. E agora, Bueno. a maravilla Bueno. da mariña. A Mariña Lucense representada nun prato por don Xulio Mato, para o que pido un fortísimo aplauso. Grande, Xulio. Qué maravilla. Mira que pintaza, como se lle Qué nota, pintaza, como qué ten aí o pan relado que se lle ve por aí. Qué pintaza. En a quixeche probar, Pero probarei na hora, non te preocupes. Esperemos. Estamos vendo aí tamén o de Merche Rodal e neste momento voulle pedir que se levanta Pilar e que veña xa connosco. Pilar, levántate, por favor, ven por aquí. Estamos vendo xusto os dous pratos e imos coa pregunta de Xulio Mato. Con que acompaña Xulio as súas ameixas, Xulio? Con pasta. Con pasta e... Sí, Con tallarís, pasta. no, Con pasta. 50 euros, de feito. Con 50 Con euros. pasta. Con pasta. Con que acompaña Xulio as ameixas 664 4834 9 chamada de 50 euros en xogo? Vamos ver de Merche. Vamos ver. Vente por aquí. Xulio, ti leva cando queires, A ver, ponte xa por aquí, Pilar, para probar, ponte aí. E mientras tanto, a ver, Merche Rodal. ¿Qué? Mira. Bueno. Pedí un aplauso para don Xulio Mato e teño que pedir outro pedazo de aplauso para Merche, que non se aclara. Rodal, un aplauso para ela. A traballar. Vamos a traballar. Pilar, vamos, aí está. Vamos a traballar, Pilar. Veña. Por non me deixades tempo. Non vedes como sentencia. Sentencia. Veña, vamos a repartir cartiñas, imos ata Fene. Pedro, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. Como estás? Pois moi ben. Aquí con miña nai vendo o programa. Moi ben, Miña nai moitísimo. que se chama Carme. Moitísimas gracias, pois un bico enorme para Carmen, que nos está vendo tamén. E supoño que lle quererá, xa que estás con ela, pois levar 50 euriños para a casa. Home, claro, para invitala a comer unhas ameixas a miña Así nai. me gusta. Gustanche as ameixas? Moito. Quero mencionar as ameixas de Ferrol. Ah, Xa que estamos tamén aquí moi na Ría de ricas. Ferrol, unha boa ameixa, sí, Sí, señor. tamén moi ricas, tes toda a razón. E a tua nai imagino que tamén lle gustan. A miña nai pasalle como a Pilar, gustalle todo. Claro. Que non ten fame. Moi ben. Bueno, pois como supoño que lle gustarán tamén os cartos, aí vai. Con que acompaña Xulio as ameixas? Con pasta. Moi ben, 50 euriños que marchan para Fene, para Pedro. Pedro, Moitas gracias. un bico enorme, moitas gracias por chamar e un bico tamén para Carmen, vale? Vale. Veña, Un chao. saludo. Hasta logo, chao. Hasta logo. Como estás, Pilar? Que boca chea. Como estás ca boca chea? Esta muller é moito. Estás lista? Xa probaches, non? Sí. Pois veña, imos alá. Pilar de Ordes, despois de probar as dúas ameixas, os dous tipos de elaboracións de ameixas, quen gañou voltas co prato deste venres? Os dous están moi boas, pero... Merche Rodal, a gañadora do día de hoxe. Aí está. Por ti, pero Maravillosa está ela. difícil.